Pero o presidente da Mancomunidade do Salnés, detrás da proposta de Vilagarcía de crear unha área metropolitana para a xestión do transporte, hai máis. Gonzalo Durán fala dunha manobra xestada dende Ravella e auspiciada polos outros gobernos socialistas da comarca. Apunta que a intención do Executivo vilagarcián é absorber o resto do Salnés para que sexan as demais vilas as encargadas de manter políticamente a Vilagarcía. Después de destrozar todo, quieren ver si vampirizan Cambados, Vilanova, a Illa, Ribadumia, lo que pillen. Bueno, pues si Cambados y a Illa se quieren tal, no hay ningún inconveniente, que haga un área metropolitana, que lleven todos los servicios para Villagarcía y que conviertan en un barrio como Trabanca a Cambados, que a mí eso es problema de la alcaldesa de Cambados. A mí eso me da igual. Ahora, Vilanova no, ¿eh? O presidente do organismo supramunicipal di que o goberno vilagarcián pretende converter o resto de concellos en barrios dependentes da cidade, facerse co control da comarca, dixo. Nese sentido, lembrou que na mancomunidade todos os concellos integrantes están en igualdade de condicións, ningún por riba do outro. O tamén rexedor vilanovés lanzoulle a Vilagarcía un convite á reflexión. Yo no voy a decir que se vayan, líbreme Dios, soy el presidente de la mancomunidad, no voy a decir que se vayan, pero voy a decir que fueron los últimos que vinieron y vinieron voluntariamente. Y si no están contentos, pues oye, es voluntaria la mancomunidad. De su historia, la mayor parte de los años estuvo sin Villagarcía. Es voluntaria, no digo que se vayan, no los echo. Gonzalo Durán advertiu textualmente que en Vilanova nin de broma van a aceptar a creación dunha área metropolitana liderada por Vilagarcía. Para deixar claras as posturas de cada municipio, anunciou que no vindeiro pleno da mancomunidade van tratar o tema. Avanzou que se vai facer unha votación para que os concellos, dixo, quiten as caretas e amosen con claridade a súa postura. Claramente, si los ayuntamientos de la mancomunidad se quieren integrar en un área metropolitana con cabeza en Villagarcía. Así de claro. Así de claro. Y se vota. Y punto. Y si tiene mayoría, estupendamente. O PP de Vilagarcía mentres lanzou hoxe un comunicado posicionándose, segundo din, indiscutiblemente a favor de que Vilagarcía sexa a cabeceira do futuro transporte comarcal. Dende as filas populares apuntan que nin o PSOE nin o rexedor da cidade poden marcar a folla de ruta da comarca porque, segundo indican, o seu modelo de cidade en materia de mobilidade é un auténtico caos.